refugio. Esta aldea xa nos parece un sálvame de luz. Andan todos aí a dicir que a Carmiña... A Carmiña a nora do Arturo da Choia, que martou para a Argentina. Diz que anda aí a namorada do parte da tubijá e que non se perde un parte que está toliña. E dixo eu, podrá facer o que lle dé a gana, o que? Relaxo, vesme. Xa me parecía raro que outro día tiña moita presa Carmiña por marchar cando nos enganchamos ali de Leria ali no súpero. Pero mira, porque lle gustou do parte. É cale. A ver, meu irmán, que merda, a que lle guste. Se lle gusta un home, se lle gusta unha muller. Ten todos os dereitos. Ou que? Volvemos para a época de Franco, me cago no mundo. Que me están pitando os oídos xa de tanto que estades a fala que te fala. Gelasio, que razón tes, Dios mío. A quen lle importa? A quen lle importa o que faga eu ou deixe de facer? Xa o dicía unha filósofa do século XX, unha tal Alaska. A quen lle importa? E mañá todos de manifestación, ainda que sea sin salir da casa. Pero hai que luchar polos dereitos da muller e pola igualdade. A igualdade real, non a da pantomima.